Moi boas tardes, benvidos a Ferrol, benvidos a este parador da cidade e o Xacobeo Peregrinas que fai xa o número 10, o último deste ano, nun ano que tamén lle quedan uns días para rematar. Co Xacobeo Peregrinas temos recorrido Galicia de norte a sur e de este a oeste, 10 camiños, todos nos levaron ata Compostela, 10 lugares tan acolledores como este no que estamos hoxe. Queremos agradecer a todos os presentes que nos acompañen, a xente que nos escoita tamén e que nos ve a través do streaming e as autoridades presentes, moitas delas locais, por vir hoxe ata aquí. Ferrol recíbenos fermosa, aínda que caera a noite, unha cidade que mira con galerías o mar, que ten unhas rúas medievais, os edificios máis fermosos modernistas, que ademais é unha cidade de praias abertas ao océano, unha cidade de impoñentes construcións militares que coidan e que vixían a ría. Aquí estamos no seu parador no barrio da Madalena, pero tamén viñemos aquí porque hai un camiño, por suposto, o camiño inglés. Ese camiño ruta medieval polo que a xente do norte, dos países escandinavos, os Países Baixos, de Francia, de Inglaterra, de Escocia, de Irlanda, chegaban por mar ata aquí para despois, ou ata veciña Coruña, para continuar ata Compostela. 5 días andando nos separan de Compostela, andando en etapas, por suposto. O Xacobeo Peregrinas son paisaxes, son cidades, son camiños, é turismo, son mulleres, é conversa, son traxectorias vitais e tamén aprendizaxe. Moito temos levado, de verdade, de aprendizaxe e de sacar en limpo, pero de verdade, nestas conversas con mulleres durante as 9 edicións anteriores, como nos pasará hoxe nesta. Falaremos de mulleres, por suposto, que para iso estamos na terra de Concepción Arenal. A primeira muller que disfrazada de home foi á universidade. Ou na terra de Sofía Casanova, a primeira correspondente de guerra española. Elas eran referentes e as mulleres que hoxe nos van a acompañar son referentes modernas, referentes dos nosos tempos. Falaremos coa ferrolá Paula Vázquez, con Susana Seivane e con Lara Lars. Pero antes de entrar nesa charla, imos, como sempre facemos, cunha charla previa coas nosas convidadas de hoxe, unha conversa na que nos van a acompañar outras dúas mulleres que son piares en dous temas esenciais que están de fondo sempre neste Xacobeo Peregrinas, como é o turismo no camiño, a conservación e a potenciación do noso mundo rural. Están connosco Inés Santé, directora xeral de Desenvolvemento Rural. Hola, Inés. Hola, boas tardes. Benvida porque te estreas, non? Sí. No Xacobeo Peregrinas. Temos unha veterana, Nava Castro, directora de Turismo de Galicia, que estiveches en todos menos en un. Sí. Non? Sí, porque foi moi imposible, pero bueno, estaba a comisaria ao Xacobeo 21-22, que representa perfectamente todo o que teñe que ver con a cultura xacobea, o mundo xacobeo e o Camiño de Santiago. Tanto que sí. Bueno, é unha muller presentadora, actriz e modelo que non hai nin que presentala. Hola, Paula Vázquez. Hola, que tal? Encantada. Como estás? Moi ben. Que ben que esteas hoxe aquí, nesta cidade. Alegranos moitísimo. Moitas gracias. Mellor para min que estou na miña casa. É tanto que sí. Bueno, imos comezar falando con Inés, porque, a ver, o camiño é ben certo que son paraxes, é o percorrido, non é só chegar, senón todo o que levas polo camiño, esas aldeas, esa xente maravillosa, que nos gusta ver, que nos gusta que estean, que nos gusta que das chemineas saia fume, non? Pero quedar no rural, ten a súa dificultade, a xuventude hai que darlle motivos para quedar ali e facilidades, non? Como pasa neste Xacobeo Peregrinas, temos sido mulleres, viticultoras, artesáns, xente que eran referentes, que eran importantes en Galicia, en toda España, e que traballaban dende o rural. Inés, queremos saber desas mulleres referentes. Que están facendo as mulleres do rural hoxe en día? Que tipo de proxectos desenvolven? En que están triunfando? Bueno, en Galicia eu creo que casi todos somos do rural, non? Medio rurais. Incluso os que nacimos na cidade, aquí en Ferrol como eu, pero a nosa familia ven do rural, os nosos pais, avós e aboas, e cando tiñamos un día libre íbamos á aldea. Entón, o rural é a nai de Galicia. E por outra banda, pois esta pandemia, esta desgracia, ten unha connotación boa para nós que puxo de manifesto a calidade de vida no medio rural e todas as posibilidades e as ventaxas que nos ofrece.
Isto xa é unha realidade, estamos vendo como aumentou a poboación nalgúns concellos rurais, como familias foron a vivir das cidades ao rural. Pero é certo que para que esta tendencia se consolide temos que superar eses problemas que comentabas, esas dificultades que nos atopamos a miúdo no rural, porque se a xente vive nas cidades, ao final é por algo, é fundamentalmente por dúas cousas, polas posibilidades de emprego e polos servicios. Entón, aí é onde estamos traballando nestes dous eidos, en proporcionar servicios a todas as mulleres e homes que queren vivir no rural. Dende a Xunta hai solucións innovadoras como as casas niño ou as casas do maiores. Temos que proporcionar infraestructuras físicas e digitais, que son hoxe en día igual de importantes. Tamén traballar por xerar emprego, por xerar actividade económica que permita vivir no rural e vivir do rural. Ese é un obxectivo principal da Consellería do Medio Rural e da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, que estamos traballando a través da Lei de Recuperación para poñer en marcha instrumentos como son as aldeas modelo, os polígonos agrarios, que teñen como obxectivo fundamental xerar emprego vinculado ao sector agrario, emprego que permite fixar na poboación neste territorio. E tamén calidade de vida, a través de outros instrumentos, como poden ser os plans de dinamización das aldeas, queremos demostrar que no rural hai espazos para vivir con tanta calidade de vida como nas cidades. É certo que a pandemia nos botou o monte a todos, non? Que nos fixo valorar o rural. Nava, dende que empezamos o que cambiou todo, verdade? Que non había un alma no camiño. Estaba lle contando antes a Paulo que era a sensación de ver Compostela sen ninguén nas rúas, non? Sí, eu recordo... Isto é brutal. Sí, recordo a Semana Santa, que normalmente nos chama, no, para ver e decir os datos dos peregrinos e das peregrinas durante a Semana Santa. E recordo ter aí pois en directo unha entrevista e que estaba desértico. Deserto, sí. E bueno, que fomos avanzando, efectivamente. Temos un balance, como estamos xa a finais de ano, pode haber un balance deste 2021? Sí. Ata agora mesmo, non? Pois estamos a falar de que si no ano récord que foi o ano 2019, 2017, non? Foron os anos récords de turistas que marcábamos máis de 5 millóns e eses casi 10 millóns de pernotacións. Agora, neste momento, en plena pandemia, estamos a falar de que foron 3.200.000 turistas os que se animaron a vir a Galicia e por suposto, se temos en conta os albergues, que neste mundo da cultura xacobea sí que ten moito que dicir, podemos falar xa de 3.700.000 turistas e 8 millóns de pernotacións, ou seja que en realidad estamos satisfeitos. Ninguén se imaginaba que a altura de hoxe pois estas cifras foran tan positivas, non? De todas as maneiras, pois agora mesmo, non, neste momento, pois volver a chamar o sentidiño, non? Porque estamos a ver pois eses gromos, non, que están a vivir pois a xente máis nova, precisamente, e que hoxe mesmo pois comeza outra vez a hostelería, en vez de poder estar de pé con esas recepcións e tomando algo, pois que temos que volver a estar sentados. Esperemos que quede só en iso, que teñamos sentidiño e que non se volva non a mirar atrás, porque, sinceramente, o sector do turismo foi o que máis afectado estivo. É ben certo. Ao principio, sobre todo, moita xente de toda España non descubriron Galicia como un sitio que se podía ir con seguridade, agora xa veñen de todas partes, non? Esas pernotacións, esa xente internacional. Sí, agora xa é internacional. Bueno, agradecer moitísimo a xente nacional que volvese a recordar a Galicia, non, como un destino, e sobre todo que nos vían un destino seguro, hospitalario, como sempre, porque, bueno, a todos nos gusta estar como na nosa casa, non? Sempre ofrecerlles, pois, tortilla, viño, bueno, o que teñamos. Pero, por suposto, sentirse como na súa casa. E agora, sí, aí, dende setembro, pois, mírase perfectamente que volvese a retomar ese turista internacional, francés, inglés, estadounidense, que non se veía hace tiempo, non? Pero agora mesmo pois estáse a retomar. En que nos fixamos? Pois claramente no Camiño de Santiago, que nos sirve como termómetro. Pois comezábamos no mês de marzo, abril, maio con
bueno, 13 peregrinos, 30 peregrinos xa no mes de xuño, xullo, agosto, con 2000 peregrinos, non? E aí sí se comezou a ver en setembro, pois que o estadounidense estaba a subir, e agora, bueno, pois estamos xa con estes coreanos, estadounidenses, retomando o camiño de Santiago. De todas partes. Paula, Sí. volvendo ao tema de muller, ti confías, crees nesa palabra máxica para as mulleres, a sororidade, o Home, compañeirismo, e o logo. facer xuntas forza para avanzar? Eu penso que o discurso agora está máis na calle, pero que as mulleres que levamos traballando tanto tempo vivímoslo día a día. Sí, eu podo decir que na miña carreira probablemente recibín máis apoio ou quizá espaldarazos de mulleres, de directivas que confiaron en mí. No tempo que eu comecei en televisión, é verdade que as mulleres nada máis que estaban diante das cámaras, detrás non había ninguén. Sí. Hoxe en día hai mulleres, hai sonidistas, hai producción, entón é moito máis equilibrado e dá gusto, a verdade, traballar tamén con mulleres en esta profesión, sí. É tanto que sí. Inés, falábamos de mulleres e de rural, xuntamos os dous conceptos. Para que as mulleres do rural pois desenvolvan a súa vida plenamente e a súa profesión, hai ferramentas para elas, dirixidas a elas en específico? Sí, hai, pero bueno, xa podemos presumir de algúns datos que nos poñen de manifesto a relevancia e importancia das mulleres no rural galego. Por exemplo, Galicia é a única comunidade autónoma na que hai máis mulleres ca homes titulares de granxas ou de explotacións gandeiras. Así? O cal non quere dicir que non teñamos que mellorar, non? E para iso hai cada vez máis programas para fomentar a muller no rural. Podo falar dos que poñemos en marcha dende a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, pois dende iniciativas pequenas, como poden ser dentro dos premios ao desenvolvemento rural, que temos unha categoría específica para as mulleres, e despois xa en instrumentos máis importantes, incluso na normativa, non? Na lei que mencionaba antes de recuperación da terra agraria, a referencia á muller é unha constante ao longo de toda a lei. De feito, un obxectivo específico da lei é favorecer o recoñecemento da muller en condicións de igualdade no medio rural e priorizar as mulleres na adxudicación de polígonos agrarios de aldeas modelo. As mulleres son o motor do rural galego e hai que axudalas de todas as formas posibles. Claro que sí. Temos nova prórroga do Xacobeo, non? Era un ano, pero bueno, como nos veu o que nos veu, pois o Papa dixo, bueno, pois outro máis de agasallo. Creo que iso pasara unha vez máis, non? Na historia. Sí, na Guerra Civil, pero de todas as maneiras, bueno, posguerra civil, pero de todas as maneiras non foi todo o ano enteiro, ou seja, que esta é a única vez que durante un ano máis temos a oportunidade de aproveitar este Xacobeo que sempre a Galicia pois resultou bastante beneficiaria, Claro. non? E que meta temos? Que balance esperades para dentro de... Pois cando estemos aquí, pero o ano que ven? Bueno, pois para facer un guiño simpático, repetir Xacobeo Peregrinas, eso dende logo, porque creemos que foi un programa que salientou as mulleres que están a servir de exemplo, non, para o resto da sociedade, que Os tamén referentes, existen, verdade? exactamente, que Son tamén existen precisos. mulleres e que non só exclusivamente cando sucede pois un maltrato temos que sair á rúa, non, senón que precisamente pois estamos na rúa todos os días e que temos cousas interesantes que contar e a nosa traxectoria, non? Entón, imos a repetir o Xacobeo Peregrinas pois para o ano que ven nas cidades galegas e sobre todo porque teñen pois auditorios onde queremos estar para estar máis conectadas e visibilizar máis pois os éxitos, non, das mulleres. E, por suposto, bueno, pois, que queremos? Ser ese Xacobeo que esperábamos dende hai 10 anos, que estábamos preparándonos, que eu recordo pois co plan director do camiño 2015-2021 para estar preparados os 10 camiños, estar en perfecto estado, sinalizados con os albergues, estar todo, non? Chegou a pandemia e non fomos quen de poder facer o que queríamos, pero lóxicamente, pois, para o 22 estamos preparados, queremos ter todos os servizos a disposición de todos aqueles que nos queran elexir, non? E, por suposto, a apertura internacional. Claro que sí. Veñen dende Corea, estamos aí sempre con embaixador, non? Para dicir que estamos en un destino seguro e esperemos pois seguir posicionándonos, non? De unha maneira
que ocorre? Que o Camiño de Santiago pois é algo amable, sensible e, sobre todo, en plena colaboración. Imos a celebrar agora o acto o 31 de decembro, non? Para a prórroga e a simulación da apertura da Porta Santa que se volve a aperturar, non? Pero a través de un videomapping. O que queremos decir, bueno, pois que estamos aí e que esperemos que todas as comunidades que van a encender o Xacobeo iluminen todos os monumentos, pois se suman casi todas as comunidades de España, pero tamén moitísimos países. Irlanda súmase, Estados Unidos súmase, Dubai súmase, Tokio súmase. En realidade, pois, para nosotros, a pesar da pandemia, non logramos iso, que se conectasen distintas comunidades autónomas, que se sumasen ao motivo Xacobeo, e tamén outros países, non? Claro. Nos comentaba outro día, que isto sí que é primicia, pois que en Irlanda, en Dublín, van a celebrar o St. James o 25 de xullo na súa catedral. Ou seja, que para nós, sinceramente, creo que aínda que non sexa multitudinario, 50.000 persoas pois aí escoitando un concerto, pois sí que estamos a facer ruído en todos os sitios do mundo, Claro. pois para seguir dicindo que Galicia existe, non? Por que cerdo que había tantos plans, non? Temos os galegos esa frase de quen contaba, non? Pois sí, quen contaba coa pandemia, pero pasou e hai que sair adiante. Tamén sabemos, verdade, pelexar Sí, sabemos. e repoñernos. Eu quería preguntarvos para o ano que ven, non? O sea, despois falamos en profundidade, Paula, porque te ibas quedar con nós, pero xa no persoal, non? Ven por diante outro ano, e estamos pechando un. Entón, queríamos preguntar brevemente algo que vos... Non me gusta pechar en negativo, hai que pechar en positivo. Algo que vos pasara este ano, que vos ilusionara, que dixerades, que día tan bonito, que momento, este vou no guardar. Bueno, como te acabas de estrear un programa, pues non sei se pode vir por aí o teu momento fabuloso deste ano. Onte foi un día moi especial, la verdade, porque estrenamos Celebrity Bake Off en Amazon, pero eu penso que o día máis importante sería o día que me reencontrei cos meus pais. Viven separados os dous, pero despois de tanto tempo, diferentes comunidades, meu pai que ainda encima diagnosticaronlle cáncer na pandemia, andivemos coa quimio e a radio, co sistema inmune deprimido, isto pasou ya a moitísimas familias. A moita xente. Sí, que teníamos un medo que lle pasara algo con algún de nós, así que eu penso que sería o momento de volver a abrazar a nosos pais. Que bonito. Inés? Sí. Un momento bonito, veña, vamos a pechar en bonito. Eu penso no traballo, entón, pois quizáis así algún momento desas reunións que temos cos veciños, de algunha moi recente, estamos indo por todo o rural galego para explicar a lei de recuperación e animar aos veciños do lugar a que apliquen no concello, e a verdade é que atopamos moita receptividade, sobre todo nas persoas maiores, aínda que parezca o contrario. Que queren ver a aldea como antes, que queren ver o rural como estaba antes. Cando corríamos, nenos, claro. Bueno, xusto unha señora maior levantouse e dixo unha expresión que non coñecía, o que non arrisca un ovo non saca un polo. Bueno, fíxome moita gracia, no sentido de que o que non arrisca non gaña, pero un pouco reflicte que o rural ten ganas de arriscar, de facer cousas novas, estaba a apostar polo que lles propoñemos nós, por aldeas e polígonos e por novos proxectos innovadores. O que queren é que o rural triunfe, eso, bueno, pois anímanos a seguir traballando. A ver, Nava, un día de felicidade deste ano. Bueno, día de felicidade son casi todos, non? Parece... Ti cando viches chegar un peregrino internacional, xa decir, moi... De verdad. Abriron. Mira, en realidad, dende a Oficina Central do Peregrino, non? Sí. Pois mirar pola ventana xa esas fileiras de peregrinos e de peregrinas, pois sí, porque transmite moitísima felicidade. Sí. E de verdade que despois de pasar esa Semana Santa que estaba desértica e ver todas esas filas que volvían a disfrutar e a vivir, porque cando fas o camiño, pois en realidade son experiencias vivenciais, non únicas de cada quen, e que se poñen pois os pelos de punta, mírase todas as alegrías, non? Bueno, pois en realidade sí que un momento. E sacar o positivo da pandemia, bueno, eu aproveitei na pandemia, no confinamento, eu creía que non iba a ser capaz, non? Porque sempre estou dun lado para outro, pois coa miña familia,
disfrutar todos os días, sinceramente, Sí. pois sí que disfrutei. Podía seguir traballando en contacto co sector, por suposto, escoitándoes, que en realidade, bueno, pois foi unha época bastante bonita. E un recordo do Xacobeo Peregrinas, deste 21, que viñeches a case todos, menos un? Pois dicindo, eu creía que tiñamos superado o da igualdade, sinceramente, vexo que non. Que saían, pois, durante o Saían. Xacobeo Peregrinas, pois, Sí. por exemplo, pois, aquela deportista, non? Que foi olímpica, medalla olímpica, e que resulta que nos demostrou que aínda non está recoñecido a profesión de muller deportista para poder ter pois unha nómina normal como todo o mundo. Sí, sí, sí. Sí, eu creo que son cousas que debemos seguir, aínda que nós, ou Paula, ou que moitas das persoas como Susana ou Lara, non, que van a estar aquí e que teñen máis que superado, non, pois eses ao mellor atrancos que poñen na propia sociedade, pois vemos que elas mesmas pois contan anécdotas que dices, pois non me daba conta, lo dábamos por suposto todo, non, pero non. Bueno, pois son cousas que nos siguen ensinando. Pois, Nava Inés, feliz 2022. Moitas grazas por estar aquí no Xacobeo Peregrinas. Vou vos despedir, a ti non, Paula? Porque imos abrir unha conversa agora con outras dúas mulleres estupendamente. Imos ver un vídeo, imos ir camiñando. Sí. Agradecer, a ti, a María, a Cristina e, por suposto, ao equipo do Xacobeo que sempre estivo aí, aturando, e para que isto fose unha realidade. Moitísimas gracias a todos. Esperemos o Xacobeo Peregrinas Cidades o ano que ven. E tanto que sí. E é certo que valen estas conversas. O sea, falo xa persoalmente que sacas cousas bonitas que levas no fondo. Grazas ás dúas. Imos camiñar cara a Compostela cun vídeo e mentres cambiamos a mesa, que son esas cousas que se fan pois na tele, nos streamings e todo iso. En canto poidas. Camiña a Galicia. Camiña Galicia, estamos no último Xacobeo Peregrinas de 2021, pero acabamos de saber que van continuar o ano que ven, cousa que nos dá moita alegría. Cambiamos a mesa, está Paula connosco, que xa presentei, vou ir pouquiño a pouco, pero non a presentei ben, imos darlle un pouquiño, non? Paula, imos contar un pouco máis de ti. Bueno, Paula é de Ferrol, sí, efectivamente, galega practicante, aínda que dende os 13 anos, ou xeas desde Barcelona ou dende Madrid, non? Sí. É presentadora de televisión, pero tamén actriz e modelo. Comezou na tele en Antena 3 alá polo ano 1991, non hai tanto, presentando Jeans, News and Rock and Roll con só 17 anos, despois que me corrixa ela se este dato é así. Ali atopou Chicho Ibáñez Serrador e fichou unha como azafata no 1, 2, 3. De contado viñeron programas e máis programas, foi presentadora de algúns inesquecibles para nós que éramos o público, La Parodia Nacional, Inocente Inocente, El Juego del Euromillón,
pasa dunhas canles a outras, Televisión Española, Antena 3, Telecinco, 4, Prime Time, tras Prime Time, Fama e a bailar, Pekín Express, as campanadas de fin de ano, El Luar. En fin, Luar, el Luar. Bueno, e máis, e máis, e máis. E nos novos tempos entran as plataformas e convértese na primeira española presentadora en Netflix en 2017. Despois Movistar Plus e ultimísimo hai onte, aí nada, Amazon Prime Video, Celebrity Bake Off. Hola de novo. Que ben resumiches, non sei, me oiches. Costoume, porque menudo resumirte. Empezaches con 17 anos. Empecé antes porque empecé con 15 anos, cando cheguei a Barcelona, xa sabes, os pais empezan con ai, a nena é moi alta, métemola a modelo. Meteronme nun curso de modelo, as cousas foron ben, con 18 cheguei a Madrid. Carai. E desde entón, sí. Ni máis ni menos. Bueno, imos seguir presentando, que despois falamos todas xuntas. Lara Lars. Lara Lars é de Salceda de Caselas, en Pontevedra. Estudou e traballou como arquitecta, pero deixouno pola súa faceta artística como ilustradora. Chegou a que agora é a súa profesión por vocación, dendo coleccionismo de láminas vintage. Representacións de mulleres daqueles anuncios dos 50 e dos 60 tan bonitos, mulleres sempre caracterizadas, eso sí, como amas de casa, as heroínas eran explosivas como Barbarella, estéticamente fascinábana, pero non representaban esas mulleres o que ela pensaba, así que recontextualizounas e convertiu pois as mulleres desa época en mulleres empoderadas, meteu platillos volantes, o kitsch, estampas retrofuturistas, surrealistas, e Lara creou unha imaxe absolutamente única e moi inconfundible. Os seus collages inundan agora mesmo a escena da ilustración. Ilustra mensualmente a revista Vanity Fair, é colaboradora en Entre dos Luces en Radio Nacional de España, está na lista Forbes deste ano, non? Dos 100 influencers en materia de artista. Fixo o cartel de los veranos de la Villa de Madrid do 2021 e tamén o cartel oficial do Orgullo deste ano. As súas ilustracións están, bueno, resumo, en Vogue, Glamour, Marie Claire, editoriais como Anagrama, Seis Barral, Netflix, moito máis, non? Ten un Instagram que di Galega Madrid. Sí, home, iso sempre. Ves por aquí moito, Lara. Sempre que podo. Ademais, a xente xa levo dende os 17 fora de Galicia e a xente xa me di, bueno, ahora eres un pouco madrileña. Nin de coña. Nin de coña. Que ponga ali Galega en Madrid no Instagram, non? Canta xente tes no Insta un montón? No, non tanto, o sea, 80 e algo, creo, por aí. 1000. Sí. Como lo dice? E Susana Seivane, que nos queda aquí na esquiniña, é galega, pero naceu en Barcelona porque os galegos nacemos onde nos peta, xa saben vostedes. É herdeira da familia Seivane, unha das familias con máis prestixio e sona no mundo dos gaiteiros e artesáns de gaitas en Galicia. Mais que nena prodixio foi case un bebé prodixio porque comezou con 3 anos de idade. Da man do seu pai, Álvaro Seivane, influenciada por mestres gaiteiros, pois como o seu avó, Xosé Manuel Seivane, Ricardo Portela, Moxenas, conseguiu o respeto e a admiración do mundo da gaita e do mundo da tradición musical en Galicia. Co tempo, Susana depurou o seu estilo, a súa forma de tocar, e agora mestura pois esa maneira tradicional pois con todas as influencias que ten doutras músicas actuais. Susana Seivane é un sinal sen dúbida de identidade propio de Galicia por onde pisa, e o seu penúltimo traballo, que xa falaremos tamén do último, chamase Fa, eleva as iniciais dos seus fillos Fiz e Antón. En el fai unha visión profunda da maternidade, o convencionalismo, a plenitude familiar e a plenitude como muller. A que sí? A que sí, María. Que me contaches nunha entrevista, Sí, non? señora. Que contaches nese disco e que é moi chamativo, dendo o embarazo ata o parto, a expulsión, todo. Sí, Necesitabas... A ver, en todos os meus discos gústame falar das pezas, que pois, os orixes que teñen, ou se son compostas ou tal. Pero neste apetecíame poderme expresar de todo o que eu empecé a sentir pois dende que me quedei embarazada por primeira vez, non? E dentro dese disco de Fa pois hai un libriño no que explico pois cousas que o mellor non estamos moi acostumadas a escoitar sobre pois o embarazo, por exemplo, non?
sempre escoitamos que o embarazo é maravilloso e tal, e realmente, pois, para moitas mulleres non o é. E para min non o foi. Os primeiros meses eu pensei que toleaba coas hormonas de repichoca, como decía eu, un día arribísima, outro día abaixo, e non me encontraba ben, e foron nenos queridos e buscados, vamos. E entón, pois, hai aí como uns tabús con respecto a eso, a maternidade, por suposto, bueno, que descubrín eu. Sí. E os instintos que parece que as mulleres temos que saber, non? O sea, que che ven algo así. Eu lembro de pousar o bebé e dicirme a miña parella, que lle pasa, que chora? Eu non sei. E mírame e dime, non sabes? Claro, non? Parece que sí, hai. Claro, que simplemente polo feito, eu eso notei un montón, o sea, polo feito de ser muller e de ser a que, ainda encima que eres a que ten que levar o neno 9 meses, que eu despois leveino moi ben, e a partir do 5º mes e tal, pois xa psicolóxicamente estaba moi ben, físicamente máis pesada, porque ademais engordei moitísimo, que eu xa vedes que son de oso fino. Engordei 18 do primeiro e 25 do segundo. O sea, era Susana se comió a Susana. Canto pesou o neno? O neno, un 3 kilos 200 e outro casi 4 kilos, porque engordei 25. O de 25. Pero eu lle decía ao médico, eu como de todo, O sea, peixe, carne, magdalenas, donuts, eu como de todo, unha dieta variada. Sí, eso, os papéis que se supón que temos que ter as mulleres nais que están como xa super repartidos, non? E entonces despois tamén me din conta que os pais, a nada que fixeran xa, Dios, que bo pai é. Mira, eu recordo unha vez que pois, o pai estaba paseando cos fillos e as veciñas solo por velo pasear decían que bo pai é, sempre paseando cos nenos e tal. E eu, joder, manda... Bueno, non vamos dicir palabrotas. Carallo tampouco? Carallo, eu lle digo aos meus nenos, eso podedelo dicir, non é palabrota ninguna. Pois eu decía, manda carallo, que a ti estás na casa facendo absolutamente de todo, malabares, sendo unha muller traballadora, autónoma, co que todo eso xa conleva, aínda que non sexas nai, pero imagínate o formar unha familia, o sea, aí descubrín directamente que a conciliación non existe. Non existe. Non existe. Freoute na carreira? Ou decidiches ti decir, bueno... No, porque eu son autónoma, non puiden permitirme ese luxo de frenala. Eu, ademais, os meus nenos estaban moi agustiños, sabes, e tardaron en salir, e eu tiña contratos firmados xa para facer concertos, e eu recordo que cando naceu Fiz, que agora ten 8 anos, pois eu as 8 semanas de parir tiña un concerto en Italia. E alá me fun con todo o meu equipo, os meus músicos, a miña banda, road managers e tal, cos sacaleites. Eso estaba pensando. En donde me cuadrara, en avión, en furgoneta, eso había que facelo. E deixando leite conxelado aquí para que lle deran os nenos, claro. E tirando o leite que eu sacaba por Italia adiante. Claro, para poder seguir facendo. Foi fatal, o sea, ademais, aquí estábamos, el naceu en abril, aquí estábamos con a temperatura boa, fóramos aos Alpes, a Italia, a un festival moi bonito, pero que facía un frío, eu xa estaba xa de por sí estaba destemplada, o sea, non era natural separarme do neno tan cedo. Eu tiña que cumplir os meus contratos, non? E con Antón pasou o meu mismo. Con Antón, ás 6 semanas de parir, estaba traballando. E é así que fas, paras. Non somos Beyoncé, non nos podemos permitir coito un ano sabático para disfrutar da familia. Que bonito, pero nós non podemos. Que decía Nava antes, é certo, non? Escoitar estas cousas que pasan, hai que falalas, hai que sabelas, non? Non só, ou seja, que lle pasa a Susana Seivane como lle pode pasar a unha persoa que está nunha panadería, non? Sí, eu, mira, outro día ainda tuve unha discusión con Xesús, que é a miña parella, o pai dos meus fillos, bueno, non sei como estábamos falando, dime, bueno, e a de veces que che teño posto, porque eu con Fiz puidenlle dar peito hasta o momento que polo estrés se me cortou o leite, non?
foron 3 ou 4 meses. Porque, claro, de andar, bueno, isto que vos acabo de contar de Italia, o sea, era un estrés total e ao final cortouseme polo estrés. E afectoume psicolóxicamente moito, sabes? Non é que pensara que era mala madre, non? Pero sí que te sintes culpable, non? Porque ao final ti queres lle dar o millor e pensas que soy o millor e mira, ao final os nenos conviveron, salen adiante igual. Quer dicir que temos moito aí inculcado de hai moitísimos anos. Sí, que te sintes mal por non dar chegado a todas partes cando fas máis que ninguén. Ou seja, que non das chegado porque non das chegado. E outro día Xesús decíame, bueno, hombre, pois anda que eu todas as veces que che teño posto ao neno na teta, sabes, como se fora. Eu, home, pois gracias, sabes? O sea, ti eres o pai, eu estaba de rengada de parir, eu tiña mogollón de sono e había veces que eu nin escoitaba o neno, eu dormía, porque era un cansancio que, o sea, eso é inexplicable. Eso non nos lo cuentan. E entón, como botábanme en cara de que non era eu a única que tal, que el puxo o meu neno na teta moitas veces. E eu, joder, pois é o que tes que facer, niño, a ver. É tanto que sí. Eu non sei se vas poder volver a casa. Volvo, que... Paula, ti... Hai matriarcado na miña casa. Hai matriarcado. Ti tes sido incluso atacada nas redes e todo por defender ou por contar cousas de mulleres, non? Ou por exemplo, cando foi a sentenza da manada, ti estabas facendo un programa que non tiña nada que ver, era Fama e a bailar, non? Que pode ser unha cousa de entretemento e ao rematar, efectivamente, reunicheste coas mulleres do equipo e ali dixeches: "No quiero despedirme del programa sin decir dos cosas importantes. No es no, y yo sí te creo", ¿no? Sí. Esas cousas pasan factura. Si pasan facturas, e penso que hoxe, eso probablemente fai 3 ou 4 anos, non sei se hoxe podría facelo. Non che digo máis. Hemos retrocedido moitísimo. Hai que ter un cuidado con non faltar o respeto á xente que non nos ten respeto a nós. É impresionante. As redes son tremendas, machacan a primeira, non? Sí, as redes son peligrosas. Bueno, Twitter máis. As demais, Instagram é máis colorinchi e despois outras cousas, non? Aí todos somos arcoíris. Pero Twitter é o bar onde vas a pegarte agora, non? Eu xa fai un ano e pico que non entro en Twitter nada máis que por iso, por as amenazas, porque tiven que acabar yendo á Guardia Civil a denunciar, poñeme fotografías con unha pistola, coa entrada da miña casa, unha botella de licor, si a xente está un poquinho tola. É o anonimato, o que tengo o anonimato ao final é que a xente frustrada volca. Eu fai pouco Jordi Évole fixo un programa acerca de todo isto, e foi a entrevistar a un home que me había posto a min: "Vouche botar gasolina e plantarche fogo". Entón, el lle foi a entrevistar a decirlle: "Pero se ti te encontras a Paula Vázquez pola calle, ti ya párala e dilles isto". E o home, que era maior e que tiña un fillo con moitos problemas e que estaba pasando por unha mala temporada, dixo: "Non, como vou dicir eso?". Pero, en cambio, nas redes o pon por a distancia, eles pensan que o mellor nos non sentimos, e sí que chega, sí. Pero, bueno, hai que ter unha distancia tamén coas redes, eh? Sí, é certo. Desdito tamén que, polo tema das mulleres, non? Que un home inexperto novo ás veces fichase antes cunha muller con máis experiencia, non? Os últimos anos as mulleres no entretenimento desaparecimos na televisión de España. Ha habido cadenas de televisión que non había representación de mulleres máis que de periodistas, pero non no entretenimento, non en concurso, nada por o estilo. Bueno, que logo dinche María Teresa Campos, e home, se hai unha ou dúas. Claro, Susana Griso, xa, pero nada máis, xa non hai máis. Pero María Teresa xa non está tampouco. Xa non está, Bueno, deixou dous. Sí. Pero é verdade que para as mulleres ha habido un retroceso nos últimos 10, 15 anos que eu nunca imaginei. Diante da tele, detrás da tele eu penso que cada vez se están incorporando máis mulleres, pero diante das cámaras seguimos tendo unha azafata no programa de Jorge Fernández, que ahora non recordo o nombre, que lle dá a unha pantalla, a ruleta, que lle dá unha pantalla que xa é digital. Quero dicir, xa non fai falta, pero queda como adorno. Hai que sair dese... Hai que encontrar, bueno, ainda que hoxe xa os homes tamén adornan, que tamén aí estamos encontrando un poquito de equilibrio, non? Hai países nos que os grandes programas os levan mulleres maiores. Estados Unidos. Pois sí. Eu outro día estiven con Mayra Gómez Kemp. Eu non sabía que ela foi a primeira muller no mundo en presentar un programa de entretenimento.
Ah, sí? Estamos hablando do ano 74, a primeira vez. É increíble, porque a tele leva moitos anos para entonces, non? E ha pasado todo este tempo e aínda estamos esperando que unha muller faga de novo un prime time, un Buena Fuente, esos programas que levan tantos anos en Estados Unidos, tal, aínda non o fai unha muller. Eu non entendo por qué. Sí, é ben certo. Lara, ti colleces esas mulleres dos 50, 60, non? Que son preciosas. Sí, estéticamente... Recórtalos en polas no lado contrario, no empoderamento. Sí, porque eu coleccionaba esas imágenes, gustaba moito o tipo de fotografía, o tipo de ilustración, pero, ostras, despois eu miraba as imaxes con esas mulleres ao lado dun frigorífico, dun forno, eu non me miraba cun delantal cociñando. Sí. A día de hoxe só sei facer tortillas, sabes? Non é o que... Eu decía, Dios, a min... Eu imagínome máis pois como as imaxes que veía dos homes, non? Poderosos, con inquietudes, e quería un pouco transformar esas imaxes para que as seguintes coleccionistas, as xóvenes que viñesen detrás, encontrasen uns referentes un pouco máis motivadores, porque nós tamén necesitamos ter como motivación nese tanto visual como en todos os campos. Un pouco todo xurdiu o que eu fago desa necesidade de transformar para a xente que viñese despois, non? E ao final daste conta que todo se vai agrandando, agora ese é o meu oficio, pero é moi difícil, non sei, agora mesmo creo que é imposible vivir en igualdade, por moito que digan, pero aínda así as ganas de transformar todo xa non é por min, senón pola xente que veña despois, non? Dame igual loitar ou perrear ou queixarme, aínda que eu non consiga que todo sea vivir en igualdade, pois polo menos que a xente que veña despois que o teña un pouco máis fácil, non? Posicionarse tamén che custou os teus disgustiños, non? E alegrías. Sí, a ver, eu sí que son de posicionarme, son política, realmente, é a miña forma de ser, o sea, as miñas ilustracións, para a xente que me coñece, son como son eu, porque por iso, quizás o meu segredo, non, foi que teño un estilo moi persoal, pero porque son eu, realmente. Se eu son política, pois as miñas ilustracións moitas veces teñen que selo. Pois o típico no 8M, pois eu sí que son feminista transinclusiva, en ese campo pois hai moitos problemas porque hai moitas mulleres e homes tamén que están en contra diso. Bueno, veñeme moitas veces a escribir, no, porque el feminismo, onde está o carné que diga que vos, as feministas, non estades de acordo con que se incluya tamén na loita as persoas transexuais, non? Pero iso está ben porque levome moitas queixas que me dan igual, sinceramente, pero, por exemplo, o feito de que me encargasen o cartel do orgullo deste ano, que este ano tiña que ser pois cunha estética de loita e con personaxes trans. Non de festa, sino de loita, non? Claro, sí, porque é importante, non? É o que se conmemora no orgullo. Pois eu creo que un pouco é por iso, e ademais xa me avisaron que van te criticar moito, e bueno, dame igual que poña todas, todos e todes, porque eu estou a favor e faime moita ilusión, e non me importa para nada que me critiquen, o sea, non sufrín nada, o sea, foi un éxito. Sí. Bueno, imos falar do camiño, son 3 convidadas, 2 fixeron o camiño, unha non fixo o camiño, pode levantar a man, non fixeche o camiño. No. Outra fixo o camiño en bicicleta eléctrica. Ai, sí, a xente gritaba, tramposa! Así que Lara pode estar un pouco máis tranquila, porque non sei. Eso está homologado, non está homologado. Vale, danche a Compostela. Podese ser bicigrina, hai hoteles de bicigrinos. Sí, pero pasa que non pode ser eléctrica. Eu compartín as cousas nas redes sociais. As miñas amigas que viñan comigo non dixeron nada, elas non eran conhecidas, entón chegaron ali e deronlle a Compostela. Cando cheguei eu me dixeron, mira, Pauliña, non o me camiño, digas. fixéchelo, pero o motor este que isto non é moi legal. Entón a Compostela, pero eu leveime o camiño, que era o que eu quería. Aínda que penso que camiñando vaime gustar máis, porque gustoume, pero cando vas na bicicleta non podes falar coa xente que te acompaña. Claro. Así que
témolo pendiente. Sí, xa falamos que Eu vamos tamén a me facer. apunto. Eu primeiro no de eléctrica, que total. para tal. Que te iba a decir? Que camiño fixeches, Paula? Creo que era o inglés, o que vai de Santiago a Ferrol, non? Inglés, sí, de Eu Ferrol a- desde onde están as... Pero tamén o fixeches ao revés, non? Non, De non, Ferrol a Santiago. non, é que pensaba que o mellor o inglés empezaba dende máis atrás. No. Sí, no, pero Non, non? sí, No. de Ferrol Desde Astorga. desde Astorga. Desde Astorga hasta Santiago. Porque eran en bicicleta ten que ser 350 kilómetros. É o doble que camiñando. Pero estuvo moi ben. Sabes o que me gustaría facer? O do Portugal, o que vai pola costa e que pareceme que hai un camiño que se fai a cabalo. Sí. Eso gustaríame moitísimo. E con quen foches? Con amigas? Con 3 amigas. Hai E moito, hai terminaron pouco. cantando cola bicicleta, íbamos costa baixo, así as 4, íbamos cantando algunhas destas cancións de aboas, desas de ese ti telo e non queres dar, e despois de bello a lo de salar. Pois as madrileñas venían cantando todo eso. Foi unha experiencia increíble. Sí. Eu non sou creyente, e cando chegamos a... non quero dicilo mal, o lugar máis alto, que é o que máis costa chegar, porque é o Cebreiro, gracias, o Cebreiro. Cando cheguei ao Cebreiro encontreume unha parella que ela había tido un accidente, pero cada ano facían o camiño caminando, xa non podía facelo tan ben, e me dixo, podo probar a túa bicicleta que o mellor con unha eléctrica podo? E dixo, sí, deixo xa. E despois diso dixeronme, agora que ti te vas, imos quedar, porque íbamos dentro para rezar por ti e polo teu sobrinho, que tiven un sobrinho e naceu con problemas, tal. E imos a rezar. Empecé a chorar hasta que non descendín toda a montaña, non pude parar de chorar. Sí. Así que esa parte emocionante que falan do camiño, aínda que non seas creyente, chégate. E chegar a Obradoiro tamén? Ai, ese momento Sí, ¿no? foi increíble, dándolle o timbre ás 4, chamando a atención para que nos vera todo o mundo. Foi o momento de entrar, ahora cada vez que vou con xente, estamos ali facendo fotografías, quedome fixando nos peregrinos que están chegando no momento, Sí. como lles van explicando, tes que ponerte no chan e ponerte, non é tumbarte ás espaldas da catedral e todo Sí, isto, e veo a ilusión. É que é moi emotivo cando terminas de facelo, é moi emotivo. Que idea a bicicleta eléctrica, eh? Que idea, a min eu quedo con ela, de verdade, nunca o ira, non o ira nunca. Ti fixéchelo 2 veces. Eu fixeno 2 veces. Pero unha vale, porque nun programa de tele non sei se vale ou non? Vale, que foron máis de 100 kilómetros, como non vale. A ver, fixéchelo no 99? Sí. No 99 con amigos. Eu fixeno no 99 con amigos. E no 99... Andando. Bueno, agora xa claro non vai a ser que me Sí, saia eu outra. andando os dous. Fixen o portugués. E aí hai unha... Bueno, houve moitas anécdotas moi graciosas, pero é que eu no 99 saquei o meu primeiro disco. Entonces, bueno, a Televisión de Galicia quixose facer eco de que a gaiteira Sola Seivane estaba facendo o camiño costal. E xusto veñen gravar o día que eu estaba no coche escoba, porque se me abriran os 2 pés. Empecé a que se me abrira tiña o vendado, e, bueno, iba medio coxeando, pero xusto ese día tiña os 2 abertos, entonces, claro, tuven que facer o paripé. E eu morría do dolor ali, andando, e que non sei ni como me puideron gravando uns pasos, non? Pobre. Pero, bueno, foi espectacular. E a segunda vez que o fixen foi o francés, dentro do programa reality Destino Santiago. A primeira edición fixeron o Toñito de Poi e Lucía Pérez. Aí fun eu facer unha etapa. Sí, Sí, con sí, eles, chamaronme de para facer unha sorpresa, porque etapa. nos facíamos sorpresas. E na segunda edición fixémolo Perdomo máis eu. Entonces, bueno, os que o seguirades, pois foi impresionante. Sí. Pero era como un reality. Entón, eso de ter Sí. grabación todo o día... Sí, eso era moi pesado. Eso era moi pesado. Pero estabas controlando todo o rato, que decías. Todo o rato, o sea, nos deixaban de gravar cando dormíamos, unhas 8, 10 horas na cena e, sí, no desayuno xa estaban ali a 7, veña. Sí, sí. Nos levábamos unha cámara diante de nós que ia nas espaldas do Sí. rapaz, chamábamoslle Jorsefina, porque, bueno, foi eso, ao final había aí máis Jorge Manuel, Jorge Luis, Sí. porque pasábamos por moitas postas de cabalos e, claro, entonces, por los Jorges e por los caballos. Jorges, entón empezou a decir, perdón, estos foron os Jorges, Jorge Luis, Jorge Antonio. Estábamos Jorsefina e tiñamos moitas coñas con todo o equipo, bueno, pasámoslo genial, Sí, foi sí. moi duro, Sí. foi moi duro porque grabándote seguido. Bueno, eu antes que estabas falando da Costa do Cebreiro,
Bueno, ademais, claro, a nos levábamos a uns sitios preciosos para dormir, para comer, despois non sei como dábamos andado, despois das que comíamos, e despois do cebreiro, o sea, despois de comer, tuvemos que facer a subida do cebreiro. Eu iba cuns gases, ia cunha barriga tremenda, e eu dicindolle, David, pero mira como vou, e claro, a cámara grabando todo, e el, e que queres facer? Eu, non, pero que... e uns dolores, empezaron, e el, pero bota un peito. Con micro non podes, Pero claro. non me salen, que ese é o problema. A presión. Claro, e uns dolores cada vez máis, pois nun esforzo que fixen, tras, escoitouse todo. ¡Qué vergüenza! La telerrealidade é o que te tiene. Telerrealidade, sí, Foi señora. maravilloso. Sí, señora. E depois chegamos ao cebreiro, un platiño de caldo e veña. E a baixada costa que tuñades. Pero emitiron Ai, eso, ai, non? ai. Sí, estábamos en directo. Era... Era un reality, era Foi todo en rato. streaming. Era, Sí, o sí. noso camiño foi en streaming. E todos os días, ás 10 da noite, facían... Non volvo a hacer un streaming yo en la vida. Sí, facían un resume da xornada na TVG, pero despois Sí. as 24... Bueno, Sí, 24 podían non, porque nos conectarse, deixaban de gravar para dormir. Lembro pero esas sí, sí. cámaras que contas que levaban na espalda os operadores de cámara, porque aquí hai outro cámara que fixo un programa anterior que se chamaba O Gran Camiño, que os cámaras facían o do revés, tiñan que darlle a eles 4 compostelas. Viñan así grabando os, Claro. sabes? Este xa é... Que decías ti, pero carai, que mérito teñe, non? Que fixeron o camiño andando para atrás. O sea, Sí, desde logo que son as sí. cousas da tele. Estes de Outra Camiño modalidade. Santiago pesaron o millor. Sí, sí. Puxeron ya as espaldas a cámara e entón o Claro. rapaz fixo o mismo... Bueno, se turnaban, Claro. claro, eran varios, Eran eran 4 varios. cámaras ou así. Bueno, pois eu antes de chegar aquí sempre as chamo a elas, as tres que estean, converso, buscamos puntos de encontro para falar. Entón, claro, chamei a Lara, decía, Lara, fixéchelo o camiño, non? Pero, valo facer, pois agora non, pero camiñas, non? Eu dicindo, pois, entón, non sei que preguntarlle, paseas por Madrid para poder entrar neste bloque. Sí, sí, a mí... Decía yo, alguén da túa familia fixo o camiño, xa buscando, non? Ella hace camino al andar. No, a mí gusta moito camiñar, En Madrid, ademais, sí que son das que se podo, se teño tempo, vou camiñando dun lado a outro, tal. Aparte, eu polas mañáns teño unha cadeliña, saco a pasear e organizo o meu día paseando con ela, tal. Eu creo que camiñar é super importante e para a mente senta super ben. Ai, eu quero recomendar, pero non recordo o nombre, que seguro que Nuria me recorda, esta nena galega que fixo un vídeo coa súa avoa, acordadevos, de que quería unha beca. Ah, sí, Ai, sí, Que tan sí, graciosa. Ah, sí, Ten Instagram colgou un vídeo con a súa irmá e outra amiga que fixeron o Camino de Santiago juntas. Bueno, eu pensei que moría da risa. Sí. É gracioso. Os vídeos que velo. fai esta nena, como se chama? Hai Non que nos velo, acordamos. hai que velo. Non me Ai, acordo. Eu sigo a, Sí, eu tamén. Sí. É Que ademais lle graciosísima. dicía, aboa, ti tes que salir dando pena Para que me dean a beca. Entonces decía, é que a miña abuela temos un problema moi grave porque a miña abuela está embarazada. La abuela era Sí, me acordo. Pois o resto do Camiño de Santiago que fixo coas amigas é boísimo. É moi Sí, bo, é moi boa. Bueno, imos cambiar outra vez para que Lara, que xa que non andou o camiño, non, pois que nos poida contar. Pero eu, cando lín a historia de Lara, claro, hai unha parte que se conta así moi guai, pero ten que ter o seu drama, non? Que é ese momento no que ti estudas unha carreira como arquitectura tan dura, tan longa, estás traballando de arquitecta, chegas a casa tardísimo, ainda te pos cos teus collages a facer o que realmente che gustaba, non? E un día, supoño que dis na casa, deixo a arquitectura que vou facer recortes e pegalos, non? No, menos mal que non vivía na casa, eu vivía no meu piso independiente, non tiven que contalo ipso facto. A min a arquitectura gustábame, pero sí que gústame un pouco máis, o sea, dime conta que tiña que elexir, porque non podía ocuparme das dúas cousas. De arquitecta, máis ou menos, podía imaginarme como iba a ser a miña vida, parecíame ben. Estable, non? Máis ou menos. Estable, tal, pero dedicarme á técnica dos collage, aparte que nadie se dedica a esa técnica como un oficio, o sea, que eu xa, cabeza loca, cabra loca, en plan, non tiña moito fundamento, pero a miña intuición dicíame, eu creo que aquí isto pode funcionar. O sea, xa funcionaba, pero que podía dedicarme a iso, ¿no?
Entón, bueno, chegou un punto que dime conta que non podía máis. Porque era un sobreesforzo, o sea, despois do Sí, teu sí, traballo sí. tiñas o segundo traballo. Sí, aparte é importante descansar a mente, sabes? Sí. Tampouco... E iso decidín deixalo, esperei un pouco para contarlles meus pais, porque senón eu necesitaba estar forte, entón fíxeno, deixei o traballo, e, home, foime indo ben, e despois xa lle contei aos meus pais, pero ainda así, pois, foi un pouco xoco. E metiste no mundo de Susana Seivane dos autónomos, Sí, non? sí. Ese feliz mundo. Maravilloso. Pero eu prefiro ser autónoma que ter xefes, iso é Sí, a tamén, verdade. Ainda tamén. que teño moitos xefes agora, pero porque ao final teis moitos clientes, pero a min gústame. E todo isto comezou porque, bueno, sempre se contan así as anécdotas, logo non son tal cual, non? Pero cunha colección que tiña túa nai na casa de selos. Sí, eu de pequena, bueno, eu son da xeración de que coleccionábamos todo, Sí. os chupetiños, Chupete. os monecos dos ovos de chocolate, todo, sí, todo. Pero a miña nai deume unha caixiña ca súa colección de selos, e entón eu de repente gustoume como esa sensación de que as imaxes se pudiesen como organizar, almacenar e velas detalladamente. Puxen de moda no meu colexio a coleccionar selos, entón os meus amigos tamén intercambiaban. E despois diso, xa chegou a adolescencia, paseimos flyers das discotecas de Madrid. Eu non coñecía as discotecas, pero os flyers que tiñan, todos, o sea, era unha experta. E xa despois ca carreira chegaron as postais antigas, as revistas e as fotos de edificios, non? Pero sí, a culpa foi da miña nai, para que non se queixes. Que teñen de bonito? E que realmente sí que son preciosas esas mulleres dos 50 e dos 60, non? Que o que ti principalmente empregas. É unha estética moi marcada, moi distinta, moi recoñecible. Sí, e despois foi moita gracia porque quiso unha cousa que tampouco conto tanto, que eu normalmente utilizo unha arquitectura moi específica, que é a arquitectura brutalista. Sí. E realmente iso ten moito que ver desde a zona onde eu son, porque eu son de Salceda, ao lado está Porriño, Mondariz, é zona de canteiras. E as canteiras, cando ti lle vas quitando as pedras, a arquitectura que queda é un pouco a arquitectura brutalista. Eu sempre digo que de onde eu son é moi importante. Eu utilizo moitos robots, moita ciencia ficción, pero que eu paseime toda a miña infancia indo de Salceda a Vigo e pasando polo polígono, donde están as máquinas que se moven. Ao final, todo iso que parecen tonterías queda todo, claro. Influe na túa personalidade e iso tamén forma parte... E os ovnis, por que? Os ovnis eu sempre digo, a ver, son porque de Galicia, Santa Compaña... Claro. É un pouco exagerar o surrealismo, pero eu sempre digo que porque son galega. Sí, é certo. Bueno, falamos antes do penúltimo disco de Susana, pero temos que falar do último, do teu balcón, porque naceu do confinamento, non? Sí. No confinamento, pois pasaron moitas cousas nas redes, e Susana, a min te me emociona, estamos todos así un pouco tontos, non? De vago así fácil. Pero eu acórdome de ver os teus vídeos de como saías para tocarlle os veciños, ou cos fillos, ou con túa irmá, non? Sí. Que bonito e que agasallo tamén. Pois sí, foi... A ver, o noso confinamento, nós somos privilexiados porque vivimos nunha casa, pero o meu confinamento realmente foi duro, Foi moi duro porque eu non traballei tanto na miña vida, sen cobrar ainda encima. Pero quero dicir que neses momentos nos que todos estábamos na casa, a xente de que tirou da cultura, do entretenimento. Era o que estábamos vendo pois, nos nosos móviles. Entón, bueno, pois cando empezaron a dicir pois, nos medios de comunicación que as 8, que se salían, que non sei que, claro, nos vivimos no rural. Miña irmá máis eu vivimos na mesma finca, non? Un día así falando dicimos, a quen vamos salirnos a aplaudir aquí, ás 8? Pero resulta que o día seguinte cadroume ás 8 pasar da súa casa á miña. E escoitei uns aplausos aí ao lonxe e puxéronseme os pelos de galiña e dixen, pois claro que sí, que máis dá que se nos vexa que non se nos vexa. Temos que salir a aplaudir e a dar o noso aplauso a sanitarios e tal. Entón, o día seguinte xa dixen, pois veña, vamos salir ás 8, pero
que vamos a salir? Pois co que supón que mellor sabemos facer, tocando. O noso aplauso vai ser musical. E a partir dese día, pois gravábamos esas saídas ao noso balcón, vendo a todos os nosos veciños nos seus balcóns, nas súas ventás, e esas actuacións pois colgábamolas nas redes. A nosa sorpresa foi que se viralizou todo eso. Empecé a recibir un montón de mensaxes de todos os recunchos do planeta, de galegos, por suposto, que estaban esperando a xoito como auga de maio, de galegos fora de Galicia, me refiro, pero que eso xa entra pois, dentro dunha naturalidade, non? Pero tamén recibí moitísimas mensaxes de xente que non sabía nin onde estaba Galicia, e que nos descubrira gracias ao confinamento, descubrir a música de gaita, e descubriu que a gaita, ademais, pois que eu sempre o digo, porque eu vin a moita xente xa en moitas xiras que levo feito, pois xente que non ten antepasados galegos ni nada, e escoitar unha gaita poñerse a chorar, porque eu sempre digo que a gaita é un instrumento máxico que ten unha vibración especial que che remexe as emocións por dentro, non? Entonces empecé a recibir moitas mensaxes dese tipo. E todo iso leváchelo agora, bueno, tirando dos ancestros a un disco que se chama así, Desde o meu balcón. Sí, eu pedíalle aos meus eibaneiros, que como lles chamo eu os meus seguidores nas redes, pois veña, decide pezas que queredes que toquemos, e bueno, pois me escribían un montón, e cada día tocábamos unha ou dúas, había veces que nos quentábamos e tocábamos 3 ou 4, e entonces os veciños cada vez máis salían, cada vez máis repercusión nas redes, e ao final salimos 55 días consecutivos, e a eso, pois, eso prácticamente pues, non era traballo para min, pero eu dende que me levantaba ás 8 da mañán ata as 10 da noite, pois xa me peiteaba, me maquillaba, me vestía, porque tiña un montón de entrevistas, Skypes, dende a miña casa por Skype, emitindo para televisión. Entrevistas internacionais, eu que sei, videoclips, por favor, mándame un vídeo, porque ademais eu digo que sí a todo, sabes? Mándame un vídeo que teño a nena de cumpleanos, mándame un vídeo que o meu home ten o COVID, eu a todo que sí, veña, e todo. E claro, foi moi duro, porque tuve moito traballo a todo isto, sumamos aulas virtuales e todas as cosas preciosas. Claro. E foi duro, porque porque as aulas virtuales duraban moitas horas de Dios algún día, Sí, pero estou falando de o mellor 8 horas, Sí. Susana, creo, por certo, que acordoume agora que lle transmitas a teu pai os parabéns que lle acaban de dar o premio, non, a toda a súa traxectoria da Fundación Artesanía de Galicia. Eu preguntaba yo outro día, ti sabes facer gaitas? Eu. Ti sabes? Pensei que dicías a meu pai. No, a ti, que teu pai xa sabemos que sí, pero digo eu, algo aprenderías aí. Pois eu, nos anos 97, 98, eu estaba estudiando puericultura, porque a min o mundo da docencia infantil tal... Que é o normal nunha gaiteira. É o normal. Gustábame moitísimos nenos dende pequena, tiña aí como un instinto xa moi marcado e tal. Entonces eu quería estudiar eso. E eu traballaba, o sea, eu estudiaba en nocturno en Monte Alto, en La Coruneno, en nocturno estudiaba puericultura, e polas mañás traballaba no obradoiro da miña familia. Ata que che pasou como ela, que xa non dabas abasto con todo. Claro, hasta que no 98, pois gracias a miña familia, porque a min era algo que me daba moita vertixe dedicarme profesionalmente a gaita, como gaiteira solista, cunha banda detrás e tal, eu non entraba dentro dos meus plans, inda que era a miña paixón tocar a gaita pois dende os 3-4 anos, pero ou non entraba nos plans ou non me daba conta de que me podía dedicar profesionalmente a iso, non? E foi gracias a miña familia, aos empurróns que me deron, e a xente de Milladoiro, en especial a Rodrigo Romaní, foi cando, bueno, pois decidín que sí. Entonces no 98 empezamos a preparar aquel primeiro disco, no 99 saiu a luz, e eu, pois, xa todo o tempo para eso, claro. Entón deixei puericultura, deixei o taller, e deixei todo menos
a gaita. E dai tamén o que falamos, a importancia dos referentes, de coñecer mulleres, non? Pois que poden vivir do collage, Claro. o que poden vivir da gaita, o que poden vivir pois de presentar programas, non? En televisión, que se poden conseguir as metas. Fálanos dese programa, anda. Veña. Sodes larpeiras. Sí. E cando me dixeron, é un programa de cociña, eu non cociño nada, nin descongelo ben. Dixeron, no, pero é de postres. Dije, postres o mismo, sei que se me dá ben. É moitísimo máis complicado, menos mal que non teño Moito que facer máis nada. complicado, sí. É matemática pura. Sí, Aí non podes improvisar nada. Pois íbamos facer un programa de cociña, pero saliunos unha comedia. Sí, con Esperanza Aguirre, Chenoa, Andrés Belencoso, Sergio Ramos, James Rhodes. Sergio Ramos no, ojalá. ¿Quién era? Que viniera Sergio Ramos. Teño mal, eu. Los niños. James Rhodes, sí. ¿Quién va? James Rhodes. Bueno, son 10 concursantes. Sí. Y he pasado al castellano de repente y me siento como más... Y é divertidísimo, non? O final é de cociña, pero tamén de humor. La verdad es que ha surgido, bueno, con el tema del confinamiento, para grabar el programa, yo es la primera vez que me confinan con los concursantes. Los concursantes siempre se les aísla del equipo claro. para que un poco no sepan por dónde van los tiros y esas cosas. Pero es la primera vez que Bryce F., que es el presentador, y yo estábamos con los concursantes en el hotel. Bueno, ha sido maravilloso. Qué pena que lo que se va a ver, a lo mejor hasta es lo más aburrido, porque lo mejor de todo era después de la cena en las habitaciones, que las únicas conversaciones eran de postres, que yo decía, Belencoso, háblame de otra cosa. Mira qué luna. Pero ha sido muy divertido hacerlo. El otro día me lo vi de atracón, porque ya sabes ahora con las plataformas que empiezas y de un tirón te lo ves, y reconozco que, voy a reconocer una cosa que no he reconocido nunca, es el primer programa mío que veo. Sí. Porque no te ves. Hombre, es que cuando estás en directo no te vas a... Porque ti es muy perfeccionista y si te ves empezas a decir aquí, ali... Y eso pasanos a todos. ¿No? Sí, a mí pásame. Ya sabemos las cosas que no nos gustan, porque dicen esto, porque yo procuro no verme. Pero este programa gustóme, entre outras cosas, porque os presentadores casi non saímos. O protagonismo é do jurado e de eso. Pero antes de que me dixeras outra cousa, eu quería preguntarlle si... Porque aquí en Galicia realmente, mulleres gaiteiras, eu creo que coñecidas dous. Somos pouquiñas coñecidas, pero que toquen a gaita, hoxe en día hai, eu creo que igual número de mulleres que de homes que toquen a gaita. O que pasa é que están en bandas de gaitas, en grupos, están como un pouco máis así en segundo plano. Sí, pero ao contrario do que se pensa, antes había moitas mulleres que tocaban a gaita. Non tanto como homes, había máis homes. Pero se xa nalgún momento da historia estaba mal visto que os homes tocaran a gaita, estaba mal visto polas clases sociais máis altas, non? Claro, porque eran como ponte a traballar, non? Eso non é un traballo, ponte a traballar. Pois imagínate, nunha sociedade moitísimo máis difícil e máis machista que a de hoxe en día, ver a unha muller tocando a gaita, non? De feito, nalgunha casa que houbo mulleres gaiteiras, pois decían que estaba embruxada e cousas así, non? Sí, pero realmente a primeira... Confirmo. A primeira muller da que se ten constancia gaiteira, pois naceu no 1897, foi Áurea Rodríguez Rodríguez, da zona de Ourense, e, bueno, foi unha revolución total, porque ela, como medio de subsistencia, tuvo que crear un grupo cos seus irmáns, e chamábase Os Maravillas. E entón, pois chegaron a tocar en Madrid, en Barcelona, fixeron xira por Sudamérica, e bueno, nos medios de comunicación da época resaltaban, chamaba moito a atención que fora unha muller, pero resaltábano como bastante positivo, non? De feito, chegou un momento que Áurea eclipsou totalmente os irmáns, entonces xa poñían a ela en supergrande, Áurea Rodríguez nos cartéis, e abaixo Os Maravillas. O sea, que temos moi boas percursoras. E mira, de feito tamén, pero ves, non se coñecen, que é o que sempre falamos, de ser referentes menos conocidos. Empezanse a coñecer. A ver, eu dende hai uns anos que sei que saio nos libros de música dos nenos de cole. Ai, vai, por Dios. Que bueno, enhorabuena. Claro, entonces son pequenos pasos que... Sí. Espera, queres preguntar, que non se pode ter outra presentadora, sino queres preguntar algo máis? Podo seguir? Sí, por favor. Que unha broma. Bueno, me quedé con ganas de preguntar a Irene, ¿qué son las aldeas modelo?
A ver, Irene, ahora non ten micro. Inés, perdón. Inés. Me quedé con las ganas de... Agora non es ten una micro, aldea pero modelo. bueno, que despois contánoslo fora de micro. Lara, imos xa rematando porque estamos xa fora de tempo, dende hai un cachiño, pero cando falaba contigo previamente, claro, ás veces hai que coñecer as profesións como son de duras, non? E cando coñeces a alguén e che explica, eu decía, bueno, de duras ou non, a todos xa fai un, pero eu preguntábache, bueno, sen para o ano que proxecto tes, non? E ela para o ano. Claro, o sea, proxectos que van aparecendo, que pasan enseguida, que son un cartel, unha promo, Sí, acordeime dunha cousa, que eu fago e xa que cobre vida e Claro. ocúpome do seguinte, pero estou agora mesmo hasta febreiro expoñendo no Instituto Cervantes de Manchester. ¿Qué bonito. dices? Qué guai. Enhorabuena. Sí, levo, o sea, con outras artistas, todas somos mulleres, levamos durante 2 anos expoñendo nos institutos Cervantes do mundo. Estivemos en Nova York, Guau. en Francia, o sea, por aí Sí. van as nosas obras e agora hasta marzo, hasta febreiro, están en Manchester. Eu lanzo Cousas por chulas aí... fai o Instituto Que Cervantes, maravilla. Sí, Bueno, non temos verdade. máis tempo, así que vou pasar directamente a eso que xa sei que é un tópico, pero é que, queridas, rematamos o ano, non? Entón, a ver, poñemos un desexo sobre a mesa? Que vos parece? Un desexo para Que a 2022? empatía se contaxie tanto como o COVID. Que bonito. Mm. Traíalo pensado, non xo contara, non xo contara. Lara, ti? Eu que xa que as mulleres estamos avanzando tanto no feminismo, que os homes tamén avancen un pouco máis, porque tamén eles teñen que traballar moito máis que nós todavía, así que... Susana. Jova, ahora que digo Pois non sei. moita felicidade para todos. E a paso no mundo. E a paz E a paz mundial. no mundo. Bueno, Susana Seivane, un placer, moitísimas grazas por estar aquí. Un placer a vos. Lara Lars, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas grazas. Paula Vázquez, moitas grazas placer. por estar hoxe aquí. Enhorabuena. Bueno, pois aquí o deixamos. Poderíamos seguir falando porque a verdade é que é un auténtico placer, pero rematou o noso tempo, ademais xa hai un cachiño. Hoxe pechamos etapa no Xacobeo Peregrinas, a etapa do 2021. Pechamos o ano. Que me dera de verdade poder facer unha foto agora mesmo con todas as mulleres que pasaron por este Xacobeo Peregrinas e outra con todos os lugares preciosos que nos acolleron tamén durante este tempo. Quero lembrar a miña compañeira Cristina Maró, que estivo tamén presentando o Xacobeo Peregrinas. Levamos 1000 imaxes, 1000 conversas, 1000 aprendizaxes vitais, de empoderamento, moita sororidade, unha visión fermosísima global dos camiños do camiñante a Compostela e, sobre todo, levamos a forza que nos deu conseguir facer cada programa, porque agora pois as cousas están mellor, pero cando comezamos estaban máis complicadas, e saber que se pode facer algo, que se pode seguir adiante, que podemos ser ambiciosos, pois eso demostrónolo tamén o paso do tempo. En nada empeza un ano novo con prórroga do Xacobeo, non a desaproveiten, bótense o camiño. Grazas por permitirme estar con todos vostedes e aprender tanto do Xacobeo Peregrinas. Feliz 2022 e con Susana Seivane temos as dúas unha palabra singular, verdade? Que naceu dunha anécdota na Radio Galega hai moitos anos, un locutor que se confundiu, en vez de dicir arrumacos, dixo amurrucos. Eu con Susana sempre nos desexamos as dúas amurrucos, así que, señoras e señores, amurrucos para todos e feliz 2022. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camiña a Galicia.
Camina a Galicia.